Nas próximas semanas o Executivo ribeirense deberá trasladarlle ao Sergas a ubicación definitiva na que emprazar ali o novo centro de saúde, unha vez que as dúas administracións, tanto a local como a autonómica, desbotaran a posibilidade de reformar o dispensario actual. Porque é imposible arranxar isto ou adecualo ás novas necesidades como saúde mental, pediatría, pois rehabilitación, etc. É imposible facelo no lugar actual, pero é que o lugar actual é perfectamente querido por todos os ribeirenses porque está moi céntrico, polo tanto nos gustaría encontrar un lugar tan céntrico como ese. O Concello ten en mente varios posibles emprazamentos dentro do casco urbano, aínda que a última palabra terá a Sanidade, que deberá dar luz verde aos terreos para poder ubicar ali o futuro ambulatorio. Se un vai a chan rústico, onde só podemos ocupar o 20%, pois aproximadamente nos están pedindo 10.000 metros, cuestión que non é moi fácil de conseguir. Se vamos a un chan urbano e o queremos facer en unha planta, é dicir, planta baixa máis unha planta, nos vai obligar a ter pois o que son fincas por encima de os 1.500 metros, o cual é moi difícil de licencia directa ou moi difícil conseguilos por debaixo do millón e medio de euros, non?